Parece bonito o bosque, co seu teito de follas e de luz desesperada. Non creo que fose un día de verdadeira calor. A brisa era un suspiro do norte. Estremecía a mata ca súa voz de xeo. E puxemos a chaqueta. Avanzamos polas veas do bosque chamadas polo seu alentar frío. Non recordas que tiveramos posto a chaqueta? Recordo os bichos agochados. Fuxían ou atacaban, non sabemos. E todas esas biografías prendidas das silveiras. De cando en vez os cabelos do sol atravesaban a cúpula vexetal. Convertíase entón a fraga en catedral. Os paxaros repetían o son dos nosos pasos. Os outeiros erguíanse en altares, capeliñas, mámoas. E a marea verde lambíalle os pés, rompía en esporas contra eles. Rezábanlle en marmurios. É a vida que crepita. É terrible o bosque. Era fermoso. Coincidimos en que era fermoso. Ao principio gustounos. Era unha calma escura e fresca, pero tensa como o ollo no albo. Nós erámolo albo. Entón un animal pasou como unha ánima, e as follas mortas dixeron o seu nome con voz grave. Repetírono varias veces. A fraga pechábase sobre nós, os insectos caían como estrelas fugaces, as landras coma disparos no corazón da terra. Escoitabámolo pulso en prender a carreira. Sabíamos que non estábamos soas, tal vez alguén coma nós corría. Entón, adentrámonos no claro esperanzadas, unha mudanza histórica cara a un novo fogar tan merecido. E alí, a benvida dolorosa. Tropezamos. Non nos recordas, eu estou segura de que tropezamos cunha raíz. A balsa de auga era un anaco de ceo aberto. Pensamos, este é o meu lugar. Porque respirabamos sen teito, podíamos erguernos, ser vistas, ver. Un sol que só cega é un sol desperdiciado. Pero sentíamos que nos salváramos. Mira o claro é a cara escura da vida. Nin sequera hai árbores para agochar os monstros. A balsa era unha illa, pero estabamos soas, certo. Un cinto de terra enlodada arredor e sobre ela esqueletes de tarascas xigantes que noutrora foran amieiros, branquísimos, ósos branquísimos. Nos que se pousaban as pegas co seu traxe de morte. Cada perigo excesivamente iluminado. Entón, que? Non era o que queríamos? Non querías saír da espesura e tomar o lugar dos que permanecen na historia? Si, pero nin sequera proxectábamos sombra. Porén, na fraga, as veladas prendían fachos na mirada das outras. Avanzaban con ollos de lanterna. Certo, a ameaza que o ceo aberto é, aliméntase de soidade. A estratexia é a alianza, todo o que nos xunta. Así que cos ollos lambidos do sol acendamos un lume, un camiño que saia das sombras. Un tecido que deixe pasar a luz e non o medo. Que arrede as bestas do tempo e as do esquecemento. A vida crepita, que cruel é a sombra. A luz, a luz prendida sen medo. Nos ollos das outras.